É unha das celebracións con maior repercusión das que se celebran na vila, xunto coa festa de San Marcos, razón pola que o Concello trata de implicarse cada ano para que non falte o máis mínimo detalle. Como en edicións anteriores, serán 3 días de feira, dende o venres 18 ao domingo 20, cun desenvolvemento similar ao de edicións anteriores, mesturando o tradicional mercado con espectáculos itinerantes polo casco antigo ou o torneo medieval, sen esquecer tampouco o desfile de fachos. Os postos son de todo tipo, de alimentación, de artesanía, tamén artesanos ao vivo de talleres, vamos distribuindo por calles, como sabedes, dende fai 3 anos xa cortamos 2 rúas, a feira vai crecendo moito proporcionalmente. Temos distintos espectáculos de fogo, que serán itinerantes, que poderedes ver en calquera das plazas, a modo de, lóxicamente, de visita no programa, que se poderá especificar todo. Algo que nos funcionou ano pasado e que queremos establecer para sempre é ese desfile infantil, onde un rei e unha raíña representantes deste pobo recibirán a todo o mundo e decretarán 3 días de festa para todos os peregrinos e a todo o mundo que nos visite. En ese desfile vamos a contar con moitísimos nenos, será ás 8:30 da tarde, saldrá desde o Concello de Noia hacia a Plaza do Tapal. Tendremos outro tamén potente, moi noso, que é o desfile das antorchas, de todos os grupos musicales, de todos os grupos de animación. Dende o Concello poñerán especial énfase un ano máis na seguridade, e como ven sendo habitual nas últimas edicións, os corpos e forzas de seguridade do Estado e a Policía Local reforzarase a vigilancia da feira con seguridade privada, co fin de evitar posibles incidentes. Isto no plan de seguridade, un plan moi complexo, donde temos que darlle a capacidade de salida ante unha emergencia a xente. Temos o Centro de Operacións, o CECOP, está no Coliseo Noela. No Coliseo Noela contaremos con a parte de seguridade privada, temos a Policía Local, temos a Garda Civil, temos a Cruz Vermella, un dispositivo dun montón de xente que temos que ir facendo por franjas horarias, porque non é o mesmo a seguridade necesaria para un vernes á tarde que para un sábado á noite, non? Entón, organizámoslo por franjas horarias para darlle un poquinho de seguridade. Dende o Concello afrontan esta 26 edición da feira con moita ilusión, agardando a que o tempo acompañe para tratar de atraer o maior número de público posible, co fin de seguir consolidando esta cita festiva como un dos referentes a nivel autonómico.